queremos é que máis pronto que tarde pois eso pois pase pois a ser o depósito de corta de curta duración para para neste caso para, para a grúa, non? Porque neste intre estamos a pagar un alquiler na parcela actual de 3.500 euros e sería un aforro importante neste caso pois as de, de, de Tusa, non? Entón, mm. eh, as obras están tiveron, somos conscientes de que tiveron un retraso por un problema que había cos muros de contención, eso xa quedou totalmente arranxado, que as distintas conversas que se mantiveron con este caso co constructor eh, que era acelerar e eh, a maior ritmo unha vez pase pois esta ponte que por convenio da construcción eh, van a parar eh, nos coidamos, non son moi amigo de, de marcar prazos pero queremos que antes de, de fin de ano, pois pues, pues, ese esa pois, pues, a, eh, a parcela onde os, xa digo, o depósito de, de, de vehículos de curta duración, eh, pois pues, este, este ali. Eh, en si sí, pois pues, hai unha parte que de ámbito privado, que obviamente eh, foi un acordo que chegou neste caso o goberno saín do arranxo deste caso da parcela para poder facer uso dela deixando unha parte para, para nós neste caso para, para o Concello estamos a falar de 70 prazas máis menos pois que van a poder estar aí coidamos que son suficientes prazas a partir de aí o que nos queda a nós por parte da, da sociedade por parte de, de Tusa é mm -hmm. eh, poñer esas cámaras de videovixiancia eh, poñer unha, unha caseta realmente para que este aí eh, o, o persoal e eh, por iso é o que decía antes Tanto antes poi, poi, damos, porque eso non é un, sería un, un aforro importante deses 3.500 euros que se están a pagar pois, pues, cada, cada mes por uso da parcela neste caso actual. Cai outra parcela municipal que é na zona de, que vai da carretera da Coruña é unha parcela eh, grande de máis de 16.000 metros cadrados aí daría para todo, independente de que se queira facer aí un parque disuasorio que eso se o dixo neste caso pois, pues, o, eh, o alcalde, que sería importante de cara a 2020. 21, cara xa cobeu terse parque disuasorio, pero cos metros da parcela entraría aí para ter esa serie de, de vehículos e tamén pois pues, sería outro, outro aforro de outra parcela que estamos pagando neste caso outro, outro alquiler e poder elevar pois, pues, ese, ese depósito de, de vehículos de longa duración pois pues, tamén eh, deixalos aí e tamén eso estamos eh, neste entre, pois pues, hai que facer unhas pequenas eh, modificacións en, en urbanismo e eh, para que vaya tamén adiante ese tema eh, son cousas que xa saíron dende o primeiro día de que houve este cambio de goberno xente e nós como goberno entrante estamos traballando pois eh, nelo e canto antes o, o podamos poñer en, en marcha pois eh, mellor para todos.